No século XVIII, Galicia era para moitos un recuncho esquecido nos mapas. Un pobo silenciado. A súa lingua e costumes eran vistas con desdén. Pero nunha pequena parroquia de Lousame, un home decidiu que o silencio non era unha opción. Non empuñou armas, senón unha pluma afiada. Ele era Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruíme. É hora de que a Real Academia Galega lle devolva o lugar que o tempo e o esquecemento lle arrebataron. Porque antes do rexurdimento estivo el. Cernadas non foi un cura común. Foi un ilustrado no medio da Galicia rural. Mentres en Europa se falaba da razón, el aplicaba esa razón para defender aos seus. Nunha época onde escribir en galego ou sobre Galicia era un acto de valentía, el converteuse no primeiro valedor literario do noso pobo. Dende a súa reitoral en Fruíme, combatía os prexuízos, a ignorancia e o centralismo. Non só era un poeta, era o protector da nosa dignidade cando case ninguén máis se atrevía a selo. Cernadas loitaba con ironía, foi o mestre da sátira. Non temía enfrontarse aos poderosos que se burlaban da fala ou da pobreza da nosa terra. Os seus versos eran dardos. Se Galicia é pobre, é polo que lle rouban, non polo que lle falta, escribía. Falou das injustizas, do abandono do campo e da necesidade de educación. Mentres outros se centraban na relixión, el escribía sobre a vida real. Cernadas foi o primeiro intelectual moderno que entendeu que defender a lingua era defender algo singular e único, a base da cultura galega, da nosa cultura. Hai quen pensa que o rexurdimento naceu da nada no século XIX, pero as ideas non brotan no deserto. Cernadas de Castro foi o abono. El mantivo viva a chama da conciencia galega durante os séculos escuros. Sen a súa defensa da nosa identidade, o camiño para os que viñeron despois, como Rosalía ou Pondal, tería sido moito máis duro. Homenaxealo a el non é só mirar ao pasado, é recoñecer a continuidade da nosa cultura. É admitir que Galicia sempre tivo que na defendese, mesmo cando o mundo a silenciaba. No século XVIII, a historia das nosas letras ten un baleiro que só un nome pode encher. Un home que foi cura por vocación e galego por devoción e xustiza. Por un día das letras galegas que faga xustiza ao cura de Fruíme, pola súa valentía, polo seu enxeño, e porque Galicia lle debe recoñecemento. Porque Diego Antonio Cernadas de Castro non é só un nome nun libro vello, é a raíz da nosa voz moderna. Porque converteu a súa pluma no primeiro escudo moderno de dignidade da cultura e da lingua galegas. Cernadas de Castro é a raíz esquecida que mantivo viva a nosa voz cando o mundo nos pedía calar. Día das Letras Galegas 2027 para Diego Antonio Cernadas de Castro, o cura de Fruíme. Teño la gracia perdida, cantarei como pudere, pero non como solía. Me ci pese aunque ci